Se alguén ten estes días unha auténtica sobrecarga de traballo son os paxes reais. Ultiman todo para que as súas maxestades de Oriente non atopen ningún problema o día do reparto de agasallos o vindeiro 5 de xaneiro pola noite. A alcaldesa de Lugo recibiu hoxe a unha representación de paxes e puxo á súa disposición un pase especial de Nadal que permite aos Reis Magos moverse con toda a liberdade que precisen dentro do termo municipal de Lugo e así poder chegar ás casas de todos os nenos de Lugo para que reciban os seus agasallos a noite do día 5. Os paxes tamén recibiron as últimas cartas cos desexos de algúns nenos que, por outra banda, recolleron tamén o seu primeiro agasallo de mans da alcaldesa.